Benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia, no que hoxe falaremos sobre a transformación de residuos en recursos. En primeiro lugar, voulle dar paso a Ángeles de Castro, da Oficina Económica, que vai presentar brevemente os servizos gratuitos que tedes as empresas á vosa disposición. E logo xa continúa Inma Caeiro, experta colaboradora da Oficina Económica, coa presentación da temática de hoxe. Así que, como vos dicía, comenzamos con Ángeles. Ángeles, benvida. Hola, buenos días. Bienvenidos a todos. Muchísimas gracias por participar y acompañarnos en este nuevo webinar para un futuro sostenible en las empresas, transformando residuos en recursos. Como ya dijo Andrea, soy Ángeles de Castro, del IGAPE, y formo parte de la Oficina Económica de Galicia como técnica de proyectos. Y antes de entrar en la materia de hoy, quería un poco subrayar brevemente las cuatro pinceladas de lo que supone la oficina económica, aunque supongo que ya lo sabréis, y los objetivos de la misma y los servicios que prestamos. Básicamente, el objetivo de la oficina económica es ser un punto de acogida centralizada para facilitar y agilizar la implantación y puesta en marcha y desarrollo de todas las iniciativas empresariales en Galicia para todo tipo de empresas, autónomos e emprendedores mediante la prestación de servicios de informamos, de atención, de asesoramiento, acompañamiento personal e individualizado. Queremos ser un puente que conecta a todas las empresas con la administración, un punto único de información, es decir, ser un referente en Galicia para cualquier empresa, ya tanto sea empresas gallegas como incluso empresas nuevas que no sean gallegas, que se quieran implantar en Galicia, adaptando nuestros servicios a todas las necesidades de ellas, vamos. Somos un gran equipo de personas que informamos de los programas de ayudas, de las líneas de financiación a las que pueden optar las empresas, servicios de asesoramiento, prestamos todos estos servicios e informamos no solo de los programas y ayudas que tenemos en IGAPE, sino en coordinación con todo el resto de las consellerías y demás administraciones, como pueden ser diputaciones, concellos, etcétera. Para eso contamos con un equipo permanente dedicado en exclusiva a la Oficina Económica de Galicia, situado en las instalaciones de los servicios centrales de Santiago de Compostela, y varias personas que estamos en la periferia, yo en concreto en la Oficina Territorial de A Coruña y otras personas en la Oficina Territorial de Vigo. Además, contamos con más de 90 profesionales, expertos, consultores que prestan servicios de asesoramiento de forma gratuita en diferentes ámbitos, tanto un ámbito general orientado a todas aquellas empresas que quieran un programa o un plan de apoyo individualizado, y además existen otros ámbitos como pueden ser de energía, de innovación, industria, competitividad. En conclusión, la finalidad de la Oficina Económica es posicionar a Galicia como un destino atractivo y diferenciado para la inversión, atraer y facilitar la implantación de inversiones en la comunidad, seleccionar y captar inversiones que complementen las cadenas de valor y favorecer el mantenimiento y la ampliación de las inversiones que ya existen ahora en Galicia. Bueno, os animo a que visitéis nuestra página web, oficinaeconómicagalicia.gal, o bien llamando al 900-815151. Gracias por vuestra atención y estamos a vuestra disposición para lo que queráis. Bueno, ya paso la palabra a Inma y muchas gracias de nuevo. Pois nada, gracias Ángeles, e bo día a todas e a todos. Son Inma Caeiro e me vou ocupar dar este webinar. E antes de nada, pois me gustaría darvos as grazas por acompañarnos no día de hoxe, no que imos falar dun reto, pero sobre todo dunha oportunidade para as pemes galegas, que é transformar os residuos que xeran no seu día a día, pois os residuos que se xeran no día a día en novos recursos e en novas oportunidades de negocio. Cada vez máis a sociedade exíxenos ser máis exixentes, máis sostibles e tamén máis competitivos. A economía circular, esa idea de pechar os ciclos de produción e consumo, pode axudarnos a mellorar en todo isto. Hoxe imos ver como empezar ese camiño, cales son as vantaxes, exemplos reais que xa temos aquí en Galicia, pois, para que sirvan de inspiración. E ao final deixaremos un espazo para preguntas, tamén para escoitar as vosas experiencias e reflexións, que cada un queira comentar.
Ben, pois antes de entrar de cheo no que sería os contidos do webinar, gustaríame poñer en contexto por que estamos hoxe aquí e por que este tema é tan importante para as empresas galegas. Porque moitas veces, cando falamos de economía circular ou transformación de residuos, pensamos que son cousas que só afectan a grandes industrias e, pois nada máis lonxe da realidade. Isto vai de aforros, de eficiencia, de competitividade para calquera empresa, incluindo tamén as pequenas e medianas. Así que, nada, imos comezar pola introducción e ver cal é a oportunidade real que temos por diante. Entón, por que falamos hoxe deste tema? Pois porque as pemes galegas, como tantas outras, se enfrontan a dous grandes retos. Por un lado, estaría o aumento dos custos das materias primas, cada vez costa máis producir porque os materiais suben de prezo e ás veces mesmo escasean. E por outro lado, as normativas ambientais son cada vez máis exixentes. Iso, lonxe de ser un problema, pode ser unha oportunidade se sabemos xogar ben as nosas cartas. Porque moitos dos residuos que xeramos teñen un valor económico real, xa que o que para min é un residuo, para outra empresa pode ser unha materia prima valiosa e pode sacarlle proveito. Entón, transformar residuos en recursos significa, por un lado, aforrar custos, por outro, cumprir coa normativa e, finalmente, abrirnos a novas fontes de ingreso. E iso é o que imos a explorar hoxe. Que beneficios ten isto? Pois, bueno, son moitos e variados e para velos, pois, os vamos a dividir nos tres principais bloques, que sería o económico, o ambiental e social. En primeiro lugar, en canto aos beneficios económicos, pois se aproveitamos mellor os materiais, ao final vamos a acabar reducindo os custos de produción, porque necesitamos menos cantidade. Por outra parte, se xeramos menos residuos, tamén aforramos os custos derivados da súa xestión, que tampouco é barata, sobre todo pois nalgúns casos que bueno, pois, por o tipo de residuos pode resultar máis custosa. E ademais poden xurdir novas oportunidades de negocio, tanto a partir da simbiose industrial, de colaboración con outras empresas para poder facer ese intercambio de materiais, como pois a introducción en mercados máis sostibles onde se valore este tipo de iniciativas. En segundo lugar, estarían os beneficios ambientais, xa que por unha parte reducimos o volume de residuos que van a vertedoiros ou incineradoras, e tamén dependemos menos de recursos naturais que ao final pois son finitos. E por último, todo isto tamén deriva en que contribuímos a reducir a nosa pegada de carbono. E por último, os beneficios sociais. Estaríamos creando emprego en sectores verdes e innovadores, melloramos a nosa imaxe corporativa e gañamos confianza de clientes que cada vez están máis concienciados co tema da sustentabilidade, e finalmente pois, contribuímos ao desenvolvemento sostible da nosa contorno. Entón, pois, como vemos, o aproveitamento dos recursos supón varias vantaxes. Entón, cales son os obxectivos deste webinar, tendo en conta o anterior? Pois moi sinxelo. Queremos, cando remate esta sesión, vos levedes 4 ideas claras. Primeiro, comprender ben cales son as vantaxes dunha boa xestión dos residuos nas vosas empresas. Por outra parte, non só cumprir coa lei, senón que pode ser un motor de aforro e mesmo de novos ingresos. En segundo lugar, identificar estrategias concretas para reducir e valorizar estes residuos, ver como pasar da teoría á práctica, porque isto non vai de grandes palabras, senón de accións concretas que calquera peme poida aplicar. Terceiro, inspirarvos con casos reais e boas prácticas que xa se están levando a cabo por empresas aquí en Galicia, empresas que decidiron dar o paso que están a convertir ou aproveitar os seus residuos para xerar recursos. E, por último, coñecer os recursos e ferramentas que están dispoñibles para comezar esta transformación, porque é un camiño que, ao final, pois, non é necesario recorrer en solitario. Antes de meternos nas estrategias concretas, imos ver como está a situación en Galicia, xa que é importante coñecer o punto de partida no que estamos.
na diapositiva amosanse datos de xeración e de xestión de residuos dos últimos documentos da Priga e bueno, un informe de vigilancia ambiental publicados pola Xunta de Galicia. Se analizamos os datos máis recentes publicados en estes informes acerca dos residuos industriais, vemos unha realidade que nos debería facer reflexionar. É que Galicia xera máis de 2,5 millóns de toneladas de residuos industriais ao ano, de media, algúns anos máis, algúns anos menos, e iso excluindo os lodos secos. Este é un dato relevante e máis do 48% deste volume corresponde a residuos de construcción e demolición e residuos derivados do procesado de recursos mineiros. É dicir, sobre estes dous fluxos representan case a metade de todo o residuo industrial xerado na nosa comunidade. Pero sí que hai un dato preocupante que ao final é o destino final destes residuos. Menos do 25% se revaloriza ou se recicla, mentres que o 75% restante acaba ou en vertedoiros ou en procesos de incineración. Se miramos a evolución dos últimos anos, detectamos unha tendencia clara de que a taxa de reciclaxe e de valoración se mantén un tanto estancada e a nosa dependencia dos vertedoiros segue sendo moi elevada. Isto supón unha perda enorme de materiais e de recursos que poderían ter unha segunda vida. Compre tamén ter en conta que boa parte dos datos analizados cobren o período ata o 2020, que foi cando houbo a crise sanitaria polo COVID e se rexistrou unha diminución da actividade industrial e, por tanto, tamén da xeración dos residuos en certos sectores. Sen embargo, esta foi unha baixada puntual e non estructural. Se non actuamos, a previsión para os próximos anos é que a xeración de residuos volva a medrar, impulsada pola recuperación económica e o desenvolvemento de novas industrias. Por todo iso, é fundamental que empecemos a pensar nos residuos non só como un problema que hai que xestionar e tratar, senón como unha oportunidade, porque xa vemos que o potencial de mellora que hai pois, é moi alto. Claro, todo isto está regulado por unha serie de normativas, tanto a nivel europeo como estatal como autonómico. Aquí se reflexan as principais, que serían a nivel europeo, a Directiva Europea de Residuos, que marca as liñas básicas, a nivel estatal, a Lei 7/2022 de Residuos e Solos Contaminados. En Galicia, pois, teríamos a Lei 6 de 2021 que recolle pois, os casos concretos para Galicia. A xestión de todas estas normas e, sobre todo no caso das PMs, a veces é difícil de poder resultar complicado navegar por toda esta legislación e facer que se aplique, pero o importante que temos que ter claro é que a normativa vai a ser cada vez máis exixente. E nese sentido, o mellor é adiantarse e ver isto como unha oportunidade e non tanto como unha obriga. Cales son os principais retos cos que as PMs se atopan cando falamos de residuos? Bueno, pues, como vemos son varios, seguro que máis de un vos soa. O primeiro serían os custos de xestión, xa que a recollida, o transporte e o tratamento dos residuos supón un gasto máis ou menos importante e, sobre todo, cando non se xestiona ben. O segundo reto sería a complexidade normativa, como vimos antes, xa que é difícil estar ao día de todo, cumprir con todas as exixencias, sobre todo naqueles casos ou naquelas empresas que contan con menos recursos e teñen que recurrir directamente a apoio especializado. En terceiro lugar, o descoñecemento das opcións que existen, xa que moitas veces non se sabe que hai alternativas máis sostibles ou que se poden establecer sinerxias con outras empresas. Outro problema habitual sería o acceso a infraestructuras de reciclaxe, xa que non sempre hai preto unha planta especializada e iso encarece aínda máis o proceso debido aos gastos de transporte. E, por último, a dificultade que supón, en moitos casos, integrar a economía circular nos procesos produtivos. Sobre todo en empresas pequenas ou con recursos limitados,
que ao mellor, pois, bueno, poden dedicar menos tempo e teñen que dar, ao final supón darlle unha volta importante, unha análise de todo o proceso e tamén, pois, sen esquecer, bueno, pois as barreiras que existen a veces para acceder ás axudas ou aos incentivos que a veces, pois, tamén existen. Vale, pois visto o contexto, imos ao que realmente nos interesa, que sería que podemos facer. Que estratexias podemos poñer en marcha nas nosas empresas para convertir eses residuos en recursos. Para iso, imos seguir a xerarquía da xestión de residuos que nos marca un camiño moi claro. Primeiro reducir, logo reutilizar, despois reciclar e se non queda outra, eliminar. Esta xerarquía, que é que se ve na seguinte diapositiva, mostranos cal é a orde de prioridade que deberíamos seguir sempre que xestionamos residuos, que é que acabamos de comentar. O primeiro de todo sería previr e reducir. É dicir, intentar non xerar eses residuos xa dende o principio. Se non podemos evitalos, pois o seguinte paso sería reutilizar e reparar, para intentar darlle unha segunda vida. Se isto tampouco é posible, o seguinte sería reciclar ou recuperar a enerxía, xa non se poden reutilizar os materiais. E como última opción sempre estaría a eliminación deses recursos, porque iso xa significaría a perda total de materiais e de recursos. Entón, vamos a explicar agora un pouco máis en detalle cada un destas estrategias e empezamos pola base, que sería reducir e previr. Como decíamos antes, esta é sempre a mellor estrategia, porque o mellor residuo ao final é o que non se chega a xerar. E como se fai isto? Pois aplicando ecodeseño, por exemplo, pensando xa dende o inicio como deseñamos os produtos para que consuman menos recursos e xeren menos residuos ao longo da súa vida útil. Outra clave sería utilizar as materias primas de forma eficiente, axustando os procesos productivos para non malgastar recursos e, polo tanto, xerar residuos. Por suposto, pois formando e sensibilizando o personal, porque moitas veces pequenos cambios na maneira de traballar poden supoñer tamén grandes aforros. Como exemplos que se poñen aquí xenéricos, pero que poderían ser perfectamente viables, pois sería, pois, por exemplo, unha empresa textil que mellora os patróns de corte, polo tanto, reduciría os retallos de tecido. Ou unha empresa que axusta os pedidos de materias primas á demanda real e evita ter excedentes que logo poidan acabar no lixo. Son pequenos exemplos de medidas que se poden ir tomando e que pois axudarían a minimizar esa xeración de recursos. Se non podemos evitar xerar os residuos, o seguinte paso, como decíamos, é ver se podemos darlle unha segunda vida. Aquí entrarían en xogo xa os modelos de negocio basados en reutilización, pois tipo alugueiros, leasing, ofrecer servizos de mantemento, todo o que sexa posible para alongar a vida útil dos produtos. E por outra parte, pois tamén estaría a reparación e a remanufactura, que en lugar de tirar algo que se estropea, pois repararíamolo, implementaríamos accións para reparalo ou renovámolo a través da remanufactura. Como exemplos, pois empresas que teñen implantados sistemas de logística inversa para recoller envases reutilizables a través de sistemas de depósito e retorno para que o cliente poida devolver o envase, se limpa e se pode volver a utilizar de novo. Ou empresas de maquinaria que ofrecen servizos de reparación e recambio de pezas en lugar de sustituir a máquina enteira. Como dicíamos, se xa non podemos reutilizar, o seguinte paso sería reciclar, preferentemente, ou, senón, a recuperación enerxética. A reciclaxe consiste en transformar os residuos en novos materiais que se poden volver a utilizar, por exemplo, restos de obra que se reciclan para fabricar grava ou novos materiais de construcción. E, por outra parte, teríamos a valorización enerxética que implicaría aproveitar os residuos como fonte de enerxía, por exemplo, transformar residuos orgánicos en biogás ou en fertilizantes.
Aquí, pois, nesta parte, sería fundamental a colaboración con xestores de residuos e crear cadeas de valor que permitan pechar o ciclo e poder facer efectiva pois, a aplicación destas medidas. Finalmente, pois unha das estratexias que é máis potente, que sería a colaboración entre as empresas. Non está na xerarquía de residuos, pero digamos que sería como transversal. E aquí estaríamos a falar de simbiose industrial, é dicir, que os residuos dunha empresa se poidan convertir na materia prima doutra. Deste xeito, evitamos desperdicios e creamos novas oportunidades de negocio. Por exemplo, unha empresa agroalimentaria que poida vender os seus residuos a outra que os poida utilizar, pois, por exemplo, para fabricar pensos animais. Ou unha adega que reaproveite os restos da uva en colaboración cunha empresa cosmética para facer extractos naturais. Pois se veu moito últimamente, pois cremas que veñen da uva, etc. Este tipo de colaboracións non só reducen os residuos, senón que xeran valor e fortalecen o tecido empresarial local. E agora, pois, vamos a coñecer algúns exemplos reais de empresas galegas que xa están aplicando estrategias e transformando residuos en recursos, porque unha cousa é teoría, pero a práctica é o que realmente nos inspira e nos demostra que sí se pode facer. Son casos de aquí, perdón, que me pasei, xa se foi a sorpresa das empresas, bueno, que son casos de aquí de Galicia, e aínda que os tres son pois empresas máis ben grandes, son empresas grandes, cabe decir que están aplicando prácticas que se poderían aplicar pois tamén nunha PEM. Al final son medidas que non por ser sinxelas, entre comillas, deixan de ser importantes e de ter un impacto. O primeiro exemplo pois vén dunha empresa do sector da alimentación que todos conocemos, que sería pois o caso de Estrella Galicia. Eles preguntáronse se realmente necesitan tanto plástico e tanto cartón para empaquetar as cepexas, e a resposta foi que non. Así que deron un paso máis adiante. Eliminaron o cartón dos packs de 6 latas e substituírono por unha unión con puntos de cola na parte superior das latas, que é algo sinxelo, pero moi efectivo. E nos packs máis grandes, de 12 ou de 24 latas, substituíron o plástico por papel 100% reciclado. O resultado foi que conseguiron eliminar o plástico secundario e reduciron o uso de materiais a un mínimo. E isto pois, é un claro exemplo de que a mellor embalaxe moitas veces pois, é a que non existe. O segundo exemplo é dunha empresa madeireira, Pinsa, líder do seu sector. Eles se deron conta de que boa parte dos residuos que xeraban podían ter unha segunda vida e puxéronse mans á obra pois, para implementar procesos para reutilizar os seus propios residuos. Entonces, o que antes era un residuo, agora se converte en novos produtos como tabuleiros ou partículas de fibra, o sea, o volven a reintroducir no proceso, que sean pastas das tillas, etc. Isto pois, é bioeconomía circular en estado puro, reducindo os residuos, aproveitar ao máximo a materia prima e, ademais, facer produtos de valor engadido. Sería un exemplo de como a sustentabilidade pois, pode ir da man da innovación e da rentabilidade. Ao final, pois tamén é do que se trata, de que estas medidas pois teñan ese retorno, que non... O terceiro e último exemplo, pois levános ao sector tamén da alimentación, neste caso pois de conserveiras, que sería pois outro dos grandes piares da nosa economía. Aquí teríamos o caso de Gealsa, que apostou pola biorefinaría mariña, é dicir, aproveitar o peixe ao 100%. E para eso, pois, utiliza o 41% da súa materia prima para a fabricación de produtos alimentarios, como é lóxico, tanto para uso animal, humano como uso animal, pero o interesante, pois, viría despois, non? O 35% restante, en vez de tiralo, pois, utilizan para subproductos como fariñas e aceites de peixe para utilizar na agricultura ou outras industrias, e o 20% restante se valoriza para obter produtos destinados tanto a farmacéutica como a cosmética ou a industrias que poidan reutilizar.
Este sería pois un exemplo perfecto de economía circular onde nada se perde, todo se aproveita. E ademais pois abrindo portas a novos mercados. E chegados a este punto, a pregunta pois sería, nós como PEME Galega, por onde empezamos? Que apoios temos para dar este paso? Pois afortunadamente existen recursos e ferramentas que se poden utilizar para facer máis sinxelo este camiño cara á economía circular e vamos a ver agora pois algúns deles. En primeiro lugar estarían as axudas e programas de apoio que a veces pois sí que presentan unhas dificultades para acceder, pero bueno, existir existen, están aí, e se se cumpren os requisitos, pois sempre é bo participar neles. Por unha parte, hai subvencións públicas que buscan precisamente facilitar que as empresas implanten estrategias de xestión sostible de residuos. Existen, están aí, só hai que buscalas, a veces pois non son tan directas pois para a xestión de residuos especificamente, pero sí que se pode aproveitar das axudas disponibles que hai pois de investimento, etcétera, que cada vez pois tamén se valoran máis este tipo de iniciativas. Tamén habería iniciativas como, por exemplo, a Materioteca de Galicia, que sería un espazo onde se visibilizan materiais e procesos innovadores que poden servir de inspiración. E, ademais, pois habería programas de asesoramento técnico e económico, como que comentaba Ángeles inicialmente, da propia Oficina Económica de Galicia, que vos poden axudar a dar os primeiros pasos ou a mellorar o que xa estades facendo. E, por outra parte, se podería contar con redes de colaboración. Hoxe en día, por exemplo, formar parte dun clúster de economía circular, pois, como Viratec ou dos clústeres sectoriais que pode haber, ou dunha rede sectorial, pois pode abrir moitas portas. Estes espazos pois permiten crear sinerxias, compartir experiencias, buscar socios ou clientes e, sobre todo, pois innovar xuntos para obter estas melloras. O obxectivo final, pois, gañar competitividade facendo as cousas dun xeito máis sostible. E, por último, temos tamén ferramentas digitais que poden facilitar a vida da xestión dos residuos. Por exemplo, software especializados para a xestión de residuos que permiten medir, controlar e optimizar todo o fluxo de residuos da empresa, asegurarse de cumprir con a normativa. Tamén hai sistemas de trazabilidade e monitorización que permiten saber de onde ven cada residuo e onde acaba, e isto é fundamental para ter un control total e facilitar a reciclaxe. E, por suposto, pois, as plataformas de intercambio de residuos que permiten poñer en contacto empresas que xeran residuos con outras que poden reutilizalos como materia prima. En definitiva, pois, ferramentas que axudan a facer realidade esa idea de convertir residuos en recursos. Con isto, pois, chegamos ao final da exposición. Se hai algo co que me gustaría que vos quedasedes hoxe con esta idea de que a economía circular non é unha moda, nin unha obriga, senón que é unha oportunidade real para facer as nosas empresas máis sostibles, máis eficientes e tamén máis competitivas. No caso concreto dos residuos, pois transformar residuos en recursos non só reduce custos ou axuda a cumprir a lei, senón que abre novas vías de negocio permite pois, axudar a fortalecer o noso tecido empresarial. Bueno, como reflexión final, pois, se os residuos son recursos mal xestionados, pois cantos recursos estamos deixando escapar cada día nas nosas empresas. Iso, pois, xa cada un pois, pode facer introspección e contestar esta pregunta.